Buenas tardes de nuevo en esta apasionante sesión de tarde. Nos traemos una iniciativa que, no por estar oculta en los datos, es menos importante y por eso quisimos traerla al Pleno del Parlamento. Hay algunas cuestiones que no están en el día a día, que no salen en los grandes titulares de prensa, pero que son realidades con las que se enfrentan decenas, sino centenares de trabajadores todos los días en este país. Y en este país se ten acuñado un termo nuevo que es el de trabajador zombie, que es ese trabajador que vaya a trabajar todos los días porque tiene que ir, porque tiene que cumplir, porque tiene que fichar, porque tiene que producir, pero que cuando llega a fin de mes no cobra su nómina. Esos trabajadores trabajan en multitud de empresas, incluso empresas que trabajan con administración. En Galicia, ese mismo, podemos ver como más de 600 trabajadores de hostelares van todos los días a su tienda, venden ropa, ingresan esos cartos, pero resulta que en sus nóminas no aparece ningún sopeso cuando llega a fin de mes. También trabajadores de Foelca, en la comarca de Brabanza, que recibieron decenas de millones de las arcas públicas a esa empresa, llevan meses sin cobrar, en algún caso más de 9 meses. Trabajadores en otros lugares del Estado, de Berés, de Lanas Stop, de medios de prensa como Editorial La Capital, que tampoco reciben todos los meses a sus nóminas. Es una realidad que, desde luego, si no la sufres, no sabes lo que significa, porque además del sufrimiento de no tener salario, tes o sufrimiento engadido de ir a realizar un trabajo por lo cual no tes ninguna remuneración. Y eso que era un elemento illado, fai tempo, ahora incluso un método de extorsión. O Partido Popular conseguiu introducir nas relacións laborais un novo mecanismo, unha nova variable, que é a variable do medo. A variable do medo a movilizarte porque fora non hai nada, a variable do medo a movilizarte porque é posible que eso te penalice en futuros empregos, e a variable de ir ao xulgado porque todo queda registrado e despois o seguinte empregador pode ter en conta que en algún momento reclamantes o que é un dereito. E, por tanto, esas cuestións son tremendamente complexas. E detrás dos datos de reduccións de eres de extinción se topan cuestións como estas. Empresarios que incluso reciben criterios de agrupacións de empresarios que, si tiñen pensado despedir o mellore, ao principio empezar a deixar de pagar as nóminas. Porque un traballador que non recibe moitas veces a súa nómina non aguanta e, por tanto, en moitos casos abandonan o seu posto de traballo, o cual significa que non van a poder cobrar esas nóminas, non van a poder cobrar a indemnización e non van a poder cobrar, ademais, o desemprego, porque non será unha situación legal de desemprego. Para evitar estas cuestións deberíamos de facer algo, porque a única vía que teñen estes traballadores é reclamar perante o xulgado do social e, en canto cheguen 3 meses de impago de salarios, reclamar para que os paguen ou reclamar para que se lle resolva o contrato, por lo tanto, para tamén quedarse sin seu posto de traballo. Tendo en conta que hai que esperar 3 meses e a lista de espera do social pode ir a 6, 7, 9 meses, estamos con traballadores que están absolutamente desprotexidos. E incluso máis, están desprotexidos desde a Administración, porque a propia Consellera de Traballo desconocía que a Autoridade Laboral, que pode emitir unha sanción por impago de salarios, non obriga a que se pague ese salario. É dicir, eu, como traballador, estou na miña empresa, non pagamos salario, chamo a Inspección de Traballo, se levanta un acto de infracción, e acto de infracción supón unha multa para o empresario, pero en ningún caso obriga a pagar o salario de forma inmediata. Por tanto, toda esa serie de condicións está facendo que o mercado laboral deste país teña agora un novo elemento, que é esa situación de traballadores que teñen que producir sin que esa producción se vexa compensada polo salario. Nese sentido, nosotros plantexamos unha cuestión que é bastante sencilla, que se articule un mecanismo dende a Xunta para que, ante procesos de impago patronal demostrados, nos creemos que demostrados durante unha resolución da Autoridade Laboral, que é moito máis ágil que unha resolución judicial, se a teñen tamén vale, que se articule un mecanismo para que a propia Xunta poda anticipar eses salarios, poda compensar os salarios, habida conta de que ten fórmulas moito máis eficaces e ágiles de cobrarlle a empresa das que teñen os propios traballadores. E esa é a nosa proposta. Está claro que é unha situación que todos coñecemos, salvo o Partido Popular, porque as enmendas de aportacións dos grupos da oposición articulan melloras sobre a nosa proposta, que o que pretende poñer encima da mesa un gravísimo problema que nunca é tido en conta. Ese gravísimo problema dun novo mecanismo de relación laboral e dun novo mecanismo de presión. Por que, cando se fai unha reforma laboral sempre para recortar dereitos e non para recoñecerlle, por exemplo, o traballador empregado, a obrigatoriedade de recibir o seu salario en tempo e forma e mecanismos áxiles de xestión para recuperar ese salario? Por que esa situación non se dá? Cecais, porque o Partido Popular é cómplice e coñecedor desta nova realidade, a realidade que supón utilizar estes mecanismos para, ao final, non pagar ningún salario.
Estamos falando, por lo tanto, dunha nova concepción da relación laboral. Nun lugar donde xa cobrar o salario non significa nin siquera ter capacidade para chegar de forma holgada ao fin de mes. E eu poño un dato encima da mesa. Posiblemente, calquera dos parlamentarios que estáis aquí, se un mes non recibo o salario do Parlamento, non pasaría nada. Estou seguro que algún protestaría ao minuto dous de non recibir o seu salario. Pero non pasaría nada porque teria capacidade para que os salarios anteriores resistir. Pero que a situación de aí fora do mercado laboral, da realidade dos traballadores que van todos os días ao posto de traballo non é esa. Porque un de cada tres traballadores deste país, un de cada tres, recibe menos de 645 euros brutos ao mes. Por tanto, imaginadevos, cando un traballador recibe apenas 600 euros cada mes polo seu traballo, o que supón non xa só un retraso, sino un solo impago. Supón unha morea de incombintes que leva, en moitos casos, a perder a súa vivenda, a cortes da luz, a cortes de suministros, ou incluso unha aberración que se dá neste país, que é a seguinte, que ante un impago ao teu concello dun imposto, dunha taxa, morde non da túa responsabilidade, sino de que unha empresa non te pagou e ti podes justificar cunha resolución, automáticamente quedas fora de calquera tipo de aportación. E, polo tanto, hai traballadores que nesta situación teñen perdido, por exemplo, as becas dos seus fillos, porque non están ao corrente coa facenda pública, porque non puderon pagar a pesar de estar traballando, porque non reciben ese salario. E a responsabilidade do traballador, non do empresario que non está a pagar ese salario. Por tanto, a nosa proposta, e remato, é moi sencilla: que se articule ese mecanismo que permita, a fórmula que se estipule oportuna polos técnicos da Xunta, mecanismos de cobro inmediato destes salarios, para que os traballadores non teñan situacións como que a diario viven. E, por tanto, remato mandando unha solidaridade dende o noso grupo, e traeremos aquí iniciativas nese sentido, ás traballadoras de hostelares que levan meses sin cobrar e que non teñen recibido ningún tipo de axuda por parte da Administración que teria de velar pola súa situación, e, en cambio, sí, por os sindicatos e organizacións políticas de esquerdas, que creemos que este tipo de injusticias non se poden consentir. Máis nada, e basta. Gracias, señor.